335 cc. Mi madriño como ten que andar iso. Tiña unha 2,5, non había que la aguantara. Desbocábase. Iso mi madre. Bueno, benvidos outra vez ao Galpón. Vamos facer un vídeo do que temos Bueno, eu penso que temos ganas nós, e tamén ten ganas o resto da xente, porque moita xente nos pregunta, sobre todo polo tema de que, claro, chegamos con este ferro, que é un ferro, non é outra cousa, chegamos con este ferro ás tandas outro día da Pastoriza, e, bueno, fixo moi bons tempos, poderei dicir, o coche vai ben. O coche giraba, non fixo de curvas, un Opel, era curioso, pero a verdade é que giraba bastante ben, por lo menos en seco, mollado, non giraba nada. De feito, temos pendiente, levamos unha GoPro dentro do coche, temos pendiente colgar eses vídeos, pero bueno, xa veredes algunha anécdota tamén por aí pola erva, verdad? Sí, é verdad que eso está todo no vídeo, claro. Sí, vese, bueno, unha pequena excursión pola erva desas, bueno, cousas do directo. Sí, bueno, estaba a pista medio mollada rodas frías. Sí, rodas frías, aquí xa imos a un nivel supremo. Sí. Pero, ben. Bueno, non é outra cousa que, ao final, é un Astra carrocería G, un MK4, como se queira chamar, un 2016, un X20 XV, do que ti podes explicar moito máis, seguro. Sí, bueno, ten un motor de 136 cabalos, é o Sportive, que, bueno, daquela era como se fora o deportivo da época. Con 136 cabalos. Bueno, era o top deses anos todos. Nada, temos moilles un pouco máis baixados co de serie, pero pouco máis, a verdade, casi non ten diferencia. Sí, os asientos, tal, pero... Cambiaban os asientos. Nós tamén non nos temos de serie, entonces... Era curioso que o Sportif tiña un botón que poñía TC, que era para desconectar o control de tracción, e o resto non. Bueno, eso non sabía. Cousas da época. Bueno, é do ano 99, este modelo en Astra G, perdón, este motor, neste modelo fabricouse do 98 ao 2000, nada máis. Este é do 99, non é nin dos máis antigos nin dos máis vellos. Bueno. Sí, bueno, como curiosidade, a base deste motor utilizouse nos turbo, no Astra HOPC de 240 cabalos tamén, o motor é prácticamente igual. Sí, decidiron deixar por unha parte o tema atmosférico e centraronse moito máis no turbo. Sí, claro, como todos en Europa daquela. Emisións, bueno, potencia, xa sabemos... Todos en Europa daquela centraronse en eso. Menos os japoneses que eran un pouco atravesados. Os reis que viñeron Saturnos. E, bueno, este coche, nada, comprámolo en Asturias xa fai tempo. Comprámolo cando collemos o Galpón, ala por setiembre do ano pasado, non? Pois sí, creo que sí. Setiembre, sí, foi por setiembre. Comprámolo ali en Asturias, costou unos 250 euros, pode ser? Sí, bueno, non me acordo, eso sabes ti que... Sí, foron 250 euros, bueno, a transferencia, unha cousa e outra, bueno, puxose en 340, 300. Eu acordome que non pasaba moito 250 cada un. No, foi o que puxemos, sí. E despois, nada, fomoslo buscar na plataforma, veu para casa, de feito poño vos agora unha foto de cando viñamos na plataforma con el, creo que a teño, se non a poño é porque non a teño. E nada máis, viña desfeito completamente, é dicir, este coche tuvo unha vida moi boa ata que o comprou a dona que lle compramos nós, sempre mantenimentos na Opel, sempre foi un coche moi cuidado, pero caeu nas maus, pois que non se debe, pasa ya moitos coches, vos saberedes mellor que nós moitas historias así. Sí, de feito, a ver, o fallo máis grave que tiña era aquí. Estaba isto con unha mermelada, aquí ten un tubo do respiro dos gases do aceite, tiña unha mermelada aí tremenda, estaba todo tupidísimo, e iso provocou que, bueno, a parte superior do motor estuvera realmente asquerosa. Eso xa non era asqueroso, eso era rudimento. Sí, non sei se habrá algunha foto por aí da culata cando sacamos. Bueno, se nos seguides en redes sociales, en Instagram, puxéramos unha foto de como estaba a culata, poñendo o título de "Ponlle calquera aceite que é igual". Sí, pero bueno, realmente era polos gases do aceite que non salían, pillaba moita presión e facías aí unha masa de aceite moi fea. Cando chegou aquí non arrancaba, pero case nin andaba. Sí, andaba fatal, a verdade. É dicir, rateaba, non tiña potencia, era como ter un 3 cilindros, nin siquiera, un 2 cilindros é malo. Sí, de feito, a verdade é que ainda tardamos bastante en meterlle man, porque o tuvemos aquí parado, pois non sei, ao mellor 4 meses. 4 meses, sí, por aí. Puxémonos co récord primeiro, Bueno, o récord de momento está en stand-by polo, bueno, ten que chegar pezas e tal. Si, polo COVID. Polo COVID tamén. Polo COVID.
E bueno, demos un poquinho de preferencia, bueno, estuvemos tamén con outros proxectos, con outras cousas. E bueno, chegou o día de que había que salir a correr con el, que penso, compráramos, ou non? Efectivamente. Apuntámonos nas tandas de JS Racing Events, unha xente cojonuda, ali na Pastoriza, claro, como sempre, Todo a contrarreloj. todo a contrarreloj. Bueno, para a semana e tal, nos, hostia, pues non coche ali nada, pues nada. Nada, pues- Veña, hai que darlle. Tal cual, tal cual. Tiñamos, de feito, o martes tiñamos o motor en dous cachos. Tiñamos a culata levantada, tiñamos todo por fora, é dicir, o interior non estaba feito, bueno, un desastre. Foi unha semana intensiva, pero bueno, Sí. ao final saliu todo... De feito, o viernes, o día antes das tandas, foron o sábado, o viernes alineamos. Sí, Tivemos que vir especialmente aquí pola mañá, leválo a alinear e trelo outra vez. sí, sí. Foi unha... Tamén xa fixemos as últimas comprobacións a ver si todo funcionaba. Tamén. E bueno, igual que moitas veces vos dicimos que o récord é un coche para restaurar, para conservar, este ten un claro sentido, que é Sí. resistencias, E tandas. que era a nosa intención xa desde o principio, tandas en circuito puros e duros. Sí, aprender o máximo do coche, de reglajes, de mecánica e Sí. darlle caña. Despois, claro, resistencias e tandas. Sona moi bonito, todo é precioso, pero diste, como ides facer? A nosa máxima parte, levámola a rajatabla, low cost. Ou como se di en galego, non temos un puto duro. Exactamente. Ou un puto patacón. É o que hai, somos pobres, pagamos como podemos e non hai máis, non hai pondeiro. Canto menos podamos gastar e máis reutilizar, mellor. Efectivamente. Como o Bruno ten pezas de Astra e Amazo, eu tamén, pois... Sí, porque ao final- Utilizando de uns e de outros, e ao final, pois... Ao final ti máis eu danos un chasis e coas pezas que tenemos aquí casi prácticamente facemos un Astra novo. Sí, bueno, claro, era a idea principal. Era a idea principal, sí. Reaproveitar pezas, bueno, ti puxeches a suspensión, eu puxen o baquet, ti puxeches algunha Sí, correa, aceite, xuntas, o colector de admisión, o sea, o colector de escape. Sí, cada un puxo o que... Todo pezas que había por aí. Eh. Gastamos o mínimo. Correcto. Sobre todo pezas aproveitadas de outros proxectos ou que van quedando no tinteiro. Ou que vas comprando, eso sabedelo igual que a nós, vas comprando porque dis... E sí. E sí. Bueno, pues empezamos con motor con unha admisión feita por Bruno, que é a que tiña, bueno, aínda ten, No, xa casi podemos dicir que é adoptada por el. que é a que tiña no seu DTI. A verdade é que está bastante ben feita, ten aquí unha entradica. Métese por aquí directamente a un filtro cónico, era un filtro cónico, non? Sí, un filtro cónico, sí. Ainda non o vin, pero bueno, supoño que será un filtro pequeno, pero tampouco non terá problema. Bueno, unha admisión directa que ven do faro, sempre lle axuda a coller aire frío de fora. Fai algo de RAM mail, desas que lle chaman, e se lle pos aquí a man cando lle aceleras tamén chupa fuerte, que eso non... Ademais está ben aislado e todo. E máis, coitas as válvulas por dentro tocar, bueno, son esas Sí, cosiñas. eso tamén mola, escoitar. Son esas cousiñas. Sí, señor. Que máis? O radiador de aceite. Radiador de aceite, Radiador de aceite, témolo aquí Témolo diante, aquí debaixo. o noso intercooler. que tamén a xente bueno. chamou a atención. Sí, está posto aí un pouco daquela maneira, pero... Sí, de feito, bueno, tuvemos que facer aquí unha pequena... sí, un pequeno corte. unha pequena modificación cica aquí. Sí, de feito, te ves aí os tubos do radiador, bueno. Eso é unha cousa das que melloraremos máis adiante. Sí, porque, bueno, realmente é un radiador de aceite adaptado dun 2016 GSI, creo que dun Astra F. E ten uns latiguillos que parecen os da toma de forza dun tractor. Correcto. Eso non se doblan nin pa Dios, non permiten maniobra ninguna. O sándwich de aceite leva o Sí, mesmo bueno, ese, sándwich de dun aceite. Astra F. Levo por aí abaixo, ali onde está o filtro de aceite ali abaixo, pois ali, non sei se se vai ver, pero bueno, ali abaixo levo o filtro, Ah, pois creo que sí. o filtro máis o sándwich. Filtro, bueno, un sándwich ese é dun C20XE tamén, do 150, Sí. do GSI. Que máis? Xunta. Bueno, mantenimientos, evidentemente cambiamos o aceite, puxemos un aceite Manolo, Sí. Manol Extreme, Manolo Racing ou Manolo non sei que. Anticongelante Motulino Gel, sí. que era o que tiñas ti aí guardado, que é verde, pero bueno, aquí parece Parece rosa, parece rosa, pero bueno. porque levou ante rosa e o rosa tintou moito. É verde, pouco máis, o mantenimiento, bueno, cambiamos o filtro de aceite, Evidentemente. Despois fixolle, o sea, puxémoslle, cando levantamos a culata, puxémoslle a xunta do LED, que é multiláminas, que ten aí un toque a favor, que eso sabía Lutí, que eu non tiña nin puta idea. Sí, porque este coche trae de serie unha xunta de fibra, que, bueno, é un pouco máis
digamos, gorda que a do turbo, Sí. entonces ao meterlle a do turbo subise un pouquiño a compresión, casi nada, pero bueno, todo suma. E ademais é multiláminas que é moito máis resistente ca de fibra. Correcto. Agora, bueno, o colector de escape, que ten posto aquí, que este xa o tiñas ti. Sí, bueno, o motivo realmente polo que lle tuvemos que sacar a culata non foi por cambiarlle a xunta, que a Sí. xunta tiña ben, Sí. pasa que tiña aquí 3 espárragos do escape partidos, tiñaos dentro, Sí. e tuvemos que traballar aí un pouco para sacarlos. Bueno, saliron, que ainda hai suerte. Sí, Ainda houbo suerte. estaban algo forzados e algo... Sí. Se notouse que anduveran aí, o que pasa que non deberon querer sacar a culata, e coa culata posta a verdade é que é casi imposible sacalos. Sí. E nós tuvemos que sacala para eso. Despois, bueno, a caixa do, bueno, isto é dos gases sí, de... mítica esta. Mítica do X20 XR. Sí, metemoslle tamén o tubo este do outro motor que temos aí, porque Sí. o outro tuvemos que tirar directamente, que estaba... Sí. Xa era sólido o que tiña dentro, non había maneira de sacalo. Sí. Anulamos ya a EGR, Sí. e pouco máis. Despois, o bueno, resto- xa veredes nun vídeo que temos pendente de colgar Bueno, o traballo que fixo Isma aquí coa mariposa. Ten anulada a calefacción tamén. Sí, anulada a calefacción da mariposa, que non lle fai falta para nada. Non o. O colector de admisión abrímolo e limpámolo todo, porque acumula moito hollín aí. Sí. Dos gases do aceite, máis da EGR, acumula aí un hollín sólido, que eso tamén non lle fai ben ningún. Ai, acabo de querer neste detalle. Sí, esta fabricada aí en extremis, posta o sábado pola mañán. Sí, que senón a batería iba totalmente suelta. Claro. Non sei por qué, pero non atopábamos a trinca. Decíaches ti unha coimpresora o viernes á noite. Unha peza aí en extremis, ainda que lle encaixou daquela maneira. Sí, a verdad que sí. E bueno, pasamos xa entonces tema chasis. Non sei Vale. se queda algo no tinteiro por aquí. Aquí no motor, creo que non. Bueno, sí, anulamos ya a calefacción de dentro, que eu tampouco non estaba moi de acordo. Sí. Porque a min gusta meter a calefacción dentro porque sempre fai de radiador extra. Pero bueno, ao final anulamos ya. Ten aquí unha toma, aquí outra. E fixamos un puente aquí directo. Correcto. Empezamos xa Máis entonces. cousas. Bueno, de chasis o primeiro son os frenos, pero temos un problema. Hello? Porque temos a roda posta. Pero creo que se ve, non? Hostia, no, No. que son as Stili. Temos as estilis. Bueno, tedes que facer un poquinho de confianza a nós. De feito, tedes un vídeo de como cambiamos os 280 polos 308. Sí. Entonces, bueno, aí se queredes ver máis tema freos, témolo ali posto e non, en principio non hai problema. Pero bueno, que sepades que leva, agora mesmo leva 308 e ademais con pinza. A ver, ven por aquí. No, é que non se vai ver. A roscada, ves? A roscada, sí, a roscada está aí atrás. Está aí. Non se ve tanto. Aí está. Sí, aí está. Aí está. Bueno, os frenos tamén se ven, que por aquí Sí, bueno, os frenos... Claro, pero refleja. Claro, refleja o blanco. Bueno, ao final, os frenos, pois eso. Pastilla de serie, discos reaproveitados do negro, e a verdad que non gastamos un puto can. No, porque xa tiñamos aí todo, os frenos son os dun turbo, non? Sí. Bueno, é igual. Son bueno, dun Astra H 1950. É igual, esos son todos iguales. Sí. Bueno, sempre lle ben aumentar un pouco o diámetro dos discos para aguantar máis o calor. Sí. E portáronse moi ben, a verdade, ainda que Sí. indo con pastillas de serie. Sí, a verdad que sí. Sí, pastillas de serie e ademais, bueno, portándose bastante ben. Sí, Despois, tuvemos que lle cambiar as violetas por unhas máis cortas, Sí, porque é a verdad. roscada non... Sí. A roscada leva o soporte da violeta esa, leva un pouco máis abaixo, entonces co de serie bate no brazo de suspensión. Entonces tuvemos que lle poñer unhas máis cortas. sí. Se queredes poñemos as referencias aí. No vídeo, sí, Claro, abaixo non fa na falta. descripción, sí. Bueno, son metálicas, pesan un pouco máis que as de serie, pero bueno, Sí, pero tamén tamén- aguantan máis. Efectivamente. E despois, Bueno, adiante leva a roscada, sí. unha roscada FK que tiña no meu Astra. O único que o problema é que claro, que non se ve. témolo aí un pouco tapado, pero bueno, Está moi ben porque os muelles son bastante duros, aínda que o amortiguador non é un fenómeno. sí. feito é bastante malo. Eso seguramente o cambiaremos tamén Bueno, cando haxa tempo. cando haxa tempo, seguramente haxa deste. No, que están comprados, que xa son o destes. Bueno, imos Pero bueno, todos- o que está ben é que os muelles son bastante duros, entonces Sí. eso sempre suma para unhas tandas, para ser Sí. moito mellor. Bueno, aquí está o puente traseiro. No puente traseiro realmente tocar non tocamos moito. Bueno, puxemos o estabilizador. Sí, pero me refiro que de frenos e tal non ten moito
Non ten moita cousa. No, ten os frenos de A serie. ver se temos aquí, a ver se vemos por aquí. Ahora, temos aquí unha parte da estabilizadora e ali outra parte da estabilizadora. Que ao final acabou así, no terceiro punto, verdad, Isma? Sí, señor. Aquí temos os muelles, dos que falábamos antes, que, bueno, non son moi duros. Entonces, bueno, seguramente se cambiarán ao seguinte. E nada, despois... Estes muelles xa se ve que teñen moitas espiras. Cantas Despois- máis espiras teñen, máis blandiños son. É un detalle, Aí da impresión. ese silent block blanco, que está arriba do muelle, está feito por Isma. Sí, era un proxecto a ver se aguantaba E aguantaron moi ben. De momento, perfecto. Pois aquí tedes, bueno, pois a salida de escape do silencioso, unha das cousas... Bueno, non falamos do colector, pero non falamos da línea. A línea de escape, pois, bueno, de feito, tense que ver por aí abaixo. A línea de escape é unha línea de escape dun silencioso completa, sen catalizador, evidentemente, de ancho 58 milímetros, porque moito máis era unha tontería. Estes coches veñen moi capados pola línea de escape de serie. Sí, sobre todo polo colector de escape. Bueno, con os dos escape eso xa é criminal, eso xa Sí, é un cadeiro. para metelos na cadea. E bueno, empezamos por aquí atrás, creo que xa non se nos olvida nada máis. Bueno, abrimos aquí entonces o maletero, para que vexades un poquinho por dentro. Bueno, está completamente vaciado, como vedes por aquí non ten roda de reposto, nada, está completamente, está teito inclusive, é dicir, está todo. 103 kilos de peso fora. Efectivamente, e fomos calculando que lle quitábamos, foron 103 kilos, que seguramente este baquete está posto, este non está posto, pero seguramente vai ir ese tamén, van ir os dous postos, seguramente aquí nesta parte pois irán os anclaxes dos arneses, e bueno, por dentro o salpicadero non se acabou de vaciar de todo porque non daba tempo literalmente, non tiñamos tempo físico para acabar de vacialo, e bueno, por dentro, pois xa vedes, ahora entramos polo outro lado, pero bueno, xa vedes que está completamente valeiro, porque total o peso extra non nos valía de moito. Pois agora por dentro, bueno, xa vedes, bueno, pues, o paquete básico, como digo eu, non? É dicir, volante, o baquete, completamente valeiro por dentro. E bueno, un detalle que xa vos puxen no Instagram, porque bueno, pues nos caeu a agulla de revolucións na última tanda. E bueno, de interior pouco máis. Bueno, aquí temos a nosa mula, que no que probamos e miramos todo, que é o que temos aquí posto. Originalmente un 2016 de 160 cabalos, un X20 XR. E bueno, sírvenos para probar e para mirar sobre todo. Sí, ver cambios. Efectivamente, ver cambios, comparar. Aquí. Bueno, temos un problemiña con el, feito por eso está así un poquinho tal, que é que tiña moitos kilómetros e ten moita holgura nos pistós. Non sei se ve desde aí de arriba. Entonces, bueno, pois era o que inicialmente iríamos montar no Astra, pero decidimos descartar a idea porque non nos fiábamos moito del. Sí, decidimos descartala cando lle sacamos a culata ao motor que tiña posto o coche. Sí. Vimos que tiña bastante menos holgura nos pistóns que este, dixemos, pois non nos complicamos, deixamos a ver que tal funciona. Sí, vamos a quitar as cousas boas que cambian dun ao outro. Sí. Como pode ser cárter, bomba de aceite, bueno, que ainda non temos comprobado, pero bueno, bomba de aceite, árboles, colector que tamén traía, bueno, as cousiñas que quizás podamos aproveitar po outro. Saliunos moi ben de precio, entonces, bueno, pois dá pena, pero tampouco é moita pena. Sí, dá pena porque, bueno, parece que non, pero sí que cambian bastantes cousas. Os pistóns cambian. Sí, de feito, podedes ver aquí, ten unhas muescas nos pistóns bastante máis grandes que o outro, e bueno. Cambian varias cousas, non ten árboles contrarrotantes. Sí, é importante quitarllos ao noso, que non lle dicíamos antes, pero bueno. O noso tenos, este non nos ten. Sí. E bueno, ímolo encender para ver como, bueno, para enseñarvos como sona.
sonido é espectacular, Bueno, e agora que xa vistes todo o coche, a pregunta máis importante, que imos facer? Porque ata o de agora xa vistes que está máis ou menos todo, home, un pouco mellorado, mantenimentos feitos, pero de serie. Sí, o coche está bastante fiable, de feito nas tandas da Pastoriza portouse moi ben. Sí. É certo que non levamos un reloj de temperatura de aceite para ver como iba, Sí. pero bueno, quero creer que iba todo bastante en temperatura. Sí, de feito a temperatura anticongelante moi ben, o sea, non se desfasaba nada, Sí, todo... incluso Bruno quedou sorprendido do ben que andaba o coche, Sí. sobre todo non do ben que andaba, porque andaba, bueno, ando é un coche de gasolina e, bueno, costalle tamén, non? Sí. Non está acostumbrado a diésel turbo e eso sí, empuja algo máis, Sí, ten algo máis de par, sí. pero, bueno, A fiabilidade, é dicir, o tema de que ti das unha volta e non tens que dar 5 de enfriamento. efectivamente, Eh, con isto podes nada. darlle todo o tempo que non... A xente que conoce as tandas da Pastoriza ben saben que son un cuarto de hora, 3 cuartos de horas parados. Nós fomos o cuarto de hora, eu polo menos íbamos turnándonos Sí, sí. unha tandela e unha tandeu, e eu polo menos nas miñas tandas iba ao que daba. Sí. É dicir, o coche non tiña ningún 5% de margen. É dicir, íbamos ao tope, e non tivo ningún problema, nin de quencemento, nin nada. No, fixamos uns, creo que eran 110 km, pode ser? No, máis, creo que eran máis, creo que xa chegaba aos 150, 150 km a fondo, home, consumía un pouco aceite, pero que despois non, nin anticongelante, nada, é dicir, non tuvo pérdidas, porque moitas veces as perdas de aceite, rezumes, sí, que eso, hombre, de cara a tandas ao millón interesa ir un pouco máis fuerte, Sí. o coche algo máis apretado, pero de cara ás resistencias é moi importante que teña fiabilidade correcto, para poder facer moitas horas de carreira que non che rompa na primeira primeira volta. porque senón, claro, xa perdeche a resistencia. E agora que imos facer con el? Porque hasta agora chegamos hasta aquí, pero o proxecto continúa. Sí, ahora, 2 meses, temos unha tanda en Braga, que imos ir aí a rompelo todo, Se rompeu, pero a está, rachar capana. tal cual. Bueno, imos facer unha serie de cousas ao motor, algunha mellora no chasis tamén, Sí. e xa iremos falando delas. Seguramente lle cambiamos os muelles de atrás, porque os muelles de atrás que ten agora son un pouco blandos. Sí, cousa que eu pensaba que eran duros e non, totalmente ao contrario. Son un pouco blandos e o coche sigue agarrando máis de diante que de atrás. Sí, ainda que teña estabilizadora, pero... Claro, entonces eso fai que gire pouco. Exacto, exacto. Se ten moito agarre diante, Correcto. O primeiro que llemos facer, sobre todo, é a caixa de cambios. Porque, claro, esta é unha puntualización que non fixemos antes, pero isto é verdad que hai que dicilo. Neste motor, neste mismo chasis, entre nada, un ano e outro, hai motores deste tipo que montaron unha caixa de Opel que se chamase F18, que ten os desarrollos un pouquiño máis cortos, un pouquiño non, bueno, Moito máis cortos, que de feito é a que tes ti no teu Astra de calle. a que teño eu o cambio é, home, non sei un porcentaje, pero entre un 10 e un 12% máis corta debe ser, seguro. Este, por exemplo, leva F23, que era unha caixa que se empregou moito, empregouse nos turbos, empregouse nos diésel, é dicir, ten uns desarrollos moito máis largos. Moito máis largos, bueno, que ao final, o que o queremos nós, para facer consumos tan cojonudos, Sí. pero para o que queremos nós, pois non se adapta moito. Sí, temos aí xa un proxecto para meterlle unha caixa de cambios bastante máis corta. Sí. Aparte, seguramente ese proxecto, ímolo comentar aquí entre... Bueno, faremos un vídeo. Ao final é unha caixa de serie. O que Sí, pasa é sí, que claro. ten que ser unha caixa específica, buscala, atopala, procurar por ela, e bueno, ao final tivo que vir desde Huelva. Sí, que moitas veces é o que costa, porque Sí. caixas compatibles pois habrá 100.000, Sí. e dirás, bueno, podo lle meter unha caixa dun diésel ou dun, como se fai nos saxos, non? Que lle metes a caixa 12-15 diésel e queda cheio o saxo corta Sí. 120. pero claro, hai que saber que se lle mete, nós neste caso creo que acertamos de pleno, metemos a máis corta que se lle podía meter, penso eu. Se cadra hai algunha que se nos escapa, pero eu a verdad que non... Este é relativamente fácil de atopar. Sí, e aparte podemos servir a moita xente que seguramente nos este vendo que teña ou este ou motores moi similares. Sí. E ao final, bueno. Sí, porque, bueno, ao final as caixas de Opel son prácticamente... No motor encaixan todas, Sí. bueno, casi todas. Casi todas, sí. Hai salvedades, pero casi todas. Bueno, despois cambian evidentemente o volante, o motor, embrague, Sí. son cousas que hai que mirar, pero, bueno, Xa vos lo explicaremos no vídeo, seguramente faremos un vídeo de como montamos a caixa, que fai falta,
é como fixemos. Sí, temos que facer, que ese vídeo vai estar lá. Sí. Depois, xa vistes o motor que temos ali ao lado, seguramente esa culata vai a metida neste, Sí, bueno, están a traballando. Eu non estou tan de acordo. Eu mantería esta culata porque non dou ningún problema, pero tamén é certo que, bueno, xa o vistes antes, esta culata simplemente a levantamos e cambiamos e a xunta non lle fixemos nada. No, Nin cambiamos nin os retés de válvulas, nin esmerilamos as válvulas, casi nin limpiamos a culata moito por dentro tampouco, limpámosla o básico. quitamos o gordo. Efectivamente. E a outra verdad que cando veña vai estar Sí, empatenada. Entonces, bueno, eu sí que estou de acordo, el non, pero... Veremos ao se cadra noutro vídeo, facemos ao revés, dixe, pa que meterías nada, imbécil? Efectivamente. Eu son partidario de que se algo funciona, mellor non se toque moito. Sí, eso é verdad. E claro, nesa culata, evidentemente, tamén vai posto os árboles do X20 XR, Sí, árboles bravos, árboles bravos, reprogramación. sí. O máis probable é que collamos a cartografía dun OPC1, dun X20 XR original, que temos a sorte de ter un amigo por aí que ten un original, e bueno, xa falamos con ele, e en principio non hai ningún problema, temos lo que facer aínda. Un saludo de parte, o sea, de nós a David. E despois, importante tamén, se tes máis potencia, agarralo ao chasis. O Silent Blocks xa temos algún feito que xa os enseñamos antes, pero ainda falta algún por aí, sobre todo de cuna, trapecio... Sí, bueno, eso veremos a ver como se van facendo, ainda están todos en proyecto. Xa os teño diseñados porque os vou a fabricar, Sí, claro. pero... Low cost, non temos un carro, non temos puto can. Ainda está o proxecto un pouco verde, ao mellor de... Bueno, se nos dá tempo para montalo para Braga, perfecto, senón, pois, quedará para outra que tampouco pasa nada. Efectivamente. Despois, a batería seguramente poñerémola atrás polo tema de Para bueno, meterlle reparto algo de máis, pesos. Claro, para meterlle algo máis de peso atrás. Xa vistes que vai completamente vacío, eso tampouco é bo, porque Claro. o reparto de pesos é É un pouco malo un agora mesmo. pouco malo. E despois a instalación eléctrica simplificada. É dicir, facer unha instalación eléctrica, suprimir todas as funcións e todos os cables que sobran, porque ao final nun coche de calle tes moitas funcións que a nós non nos interesan, ou que non ten utilidade para o que nos queremos, e sobre todo ter moi controlado temas fusibles, claro. Sí, ese é un tema que estamos mirando tamén para facerlle unha especie de dashboard, chámase. Non, Sí. non é dashboard, é unha pantalla para poñer no sitio da consola que teña aí os seus botoncitos, os seus relojes e todo, ben curiosiño para verlo todo. Sobre todo nesa instalación xa aproveitar para meter instalación de relojes de temperatura de aceite, Relojes, meter todo, porque así queda hecho todo xa aí ben colocado. ben organizado. Así que nada, isto é o que hai, o que se lle vai facer, e non temos máis. Está aquí o ferriño que xa rendiu o que tiña que rendir, cuidado, e pouca cosa máis. Ainda ten que rendir moito máis, que hai que Imoslle quitar o pelexo. hai que amortizar eses 300 euros que vale. Bueno, un saludo a todos, que vai todo ben por aí, de acordo? Chao, chao. Chao, chao.